Falar, como é lóxico, desa final do torneo delegación e do partido que se vai a xogar esta fin de semana do SPM contra o Deportivo Ciudad. Temos en comunicación telefónica a un dos integrantes do clube cullerdense, en este caso ao vicepresidente e tamén xogador do SPM. Fernando de Quir, que tal? Boas tardes. Buenas tardes, Óscar. Que tal? Bueno, imagino que preparando xa ese partido, outro importante para o clube en esta temporada, que a verdade que estaba comentando anteriormente, que vai a ser complicado de igualar nos vindeiros anos. Correcto. Preparando o partido deste fin de semana, a ver se con unha boa actuación podemos poñer a guinda a temporada, non? Que ha sido, pues, ha estado chea de éxitos bueno, queremos ir polo mismo cambio, prácticamente, como dices tú, non? Irrepetible. Sí, é verdade que está a ser un ano impecable para vos, campeóns en terceira do vosso grupo, polo tanto, no ano que ven o equipo estará en segunda división B e agora en ese torneo de delegación e tamén pois con prácticamente sin perder ningún partido, o equipo chega a esa gran final que se vai a xogar o domingo en A Coruña ante o Deportivo Ciudad. O de sempre, non sei se haberá favoritos, quizáis o conxunto cullerdense tendo en conta os resultados anteriores, pero claro, a un partido en una final seguramente as cosas se igualarán. Efectivamente, non nos gusta partir co cartel de favoritos, e tamén, digoche, no grupo, aunque parece que os resultados efectivamente nos favoreceron, gañamos todos os partidos, por suposto que os nosos rivais pues, nos puseron as cousas moi difíciles, non? Dende o Carnoedo, Sporting Coroñés, Calasán, Gaiteira, pero sobre todo o Oseiro. Xogámonos o primeiro posto na xornada que xogamos contra eles e o resultado foi bastante asustado, así que un torneo moi competido. E logo nas semifinais, pues, xogamos co Mercurio de Iñás e tamén foi un resultado moi asustado, vale? Un partido moi disputado e tuvimos a sorte de facer as cousas ben e de levarnos a contienda por 2-1, non? E como dis, o Deportivo Ciudad é un grandísimo equipo, xogamos contra eles este domingo ás 12, será un partido seguro que moi disputado, unha final pois é difícil de prevenir, non? De prevenir. Bueno, a verdade é que estamos xa prácticamente rematando a temporada para todos os equipos, para todas as competicións, e son xa moitos partidos en riba, eso sí, hai que estar moi forte, sobre todo o equipo que chegue en mellores condiciones, tanto físicas como psíquicas, pois será, non, o que leve o peso do partido e o que poda levarse a victoria final. Sí, efectivamente, nos estamos moi concienciados, motivados, con moitas ganas de conseguir este último éxito e, como te decía, poñer a guinda temporada. E, por suposto, invito aos veciños de Culleredo a que nos podan seguir e que sepan que ímolo representar co maior dos éxitos posibles, non? Bueno, dicíamos que vai a ser un partido seguro que igualado e sobre todo moi emocionante. O rival é ben coñecido para vos porque xa na Liga os enfrontabais contra eles de momento con vantaxe para o SPM porque o partido de ida remataba con victoria vosa, un 2 axustada, no de volta máis clara, 5-2. Sí, efectivamente, coincidimos con eles no grupo da competición de Liga, e o primeiro partido coincidía que estábamos pois moi próximos na clasificación, non? E si, gañamos con un resultado asustado, e xa no partido de volta, pois gañamos con un resultado un poquito máis holgado, non? Seguro que tiña que ver xa que na clasificación pois había xa unha brecha máis grande, non? Pero será un partido moi disputado, o Deportivo Ciudad é un grandísimo equipo, repito, e seguro que nos pone as cousas moi difíciles. Vamos a ter que esforzarnos o 101% como sempre, non? Pois quedamos aí pendentes desa derradeira cita porque será o último partido antes de que cheguen as vacacións, non? Correcto, as ansiadas vacacións de verano, hai moitas competicións, despois vendrá a Liga do ano que ven, nunha categoría nova, outros retos, volverá a Copa, motivado seguro pois para facer as cousas ben e sobre todo para divertirnos, que non hai que olvidarse que aquí vimos a hacer deporte, vimos a ver os amigos e vimos a divertirnos.
E sobre todo tendo en conta que xa o ano que ven na categoría superior en segunda división B haberá que reforzarse, imagino, porque non vai a ser tan asequible como foi a terceira, en principio para vos, porque o dicía antes, non, únicamente 2 derrotas ao longo do ano vai a ser complicado de igualar. Efectivamente, non podo adiantarte moito, en principio confiamos 100% no bloque deste ano, somos un grupo de amigos, seguímoslo pasando ben, pero seguramente incorporaránse gente que veña sempre a sumar, non? Tempo teremos En todos ao os longo. aspectos, no aspecto deportivo e, por suposto, no aspecto humano. Vos digo que tempo teremos ao longo do verán para falar de futuro, pero lóxicamente agora, aínda antes de que remate o campeonato esta temporada da final deste domingo ante o Deportivo Ciudad. Pois, Fernando, como sempre, moitísimas gracias por atendernos e moita sorte. Perfecto, moitas gracias, Óscar, un saúdiño. Un saúdo, ata logo.